Señor director xeral, eu creo que de todo o relato que vostede acaba de facer, o que comprobamos é como este centro ten deficiencias moi importantes e vostede debería ir a visitalo e coñecer realmente a situación in situ, porque non nos vale de nada que nos diga que no pasado se fixeron actuacións, sino que a nos o que nos importa, porque nós sí que tivemos a preocupación de coñecer e visitar este centro, neste caso este instituto, de que ali siga habendo moitos problemas. E comprenderá, ou debería vostede de convir con nós e de convir coa comunidade educativa, que un centro no que hai goteiras, no que chove en algunhas das súas clases e en algúns dos seus espazos, non é un lugar que teña as condicións idóneas para poder levar adiante a aprendizaxe. Igual que entendemos nós que isto debería de ser algo que a vostede lle preocupara e, por lo tanto, cando van a solucionar esos problemas, porque non nos dá vostede ningunha data concreta, nin nos di se realmente a Xunta de Galiza asume que os problemas que ten este edificio son problemas estruturais, porque volve vostede a insistir nese argumento falaz que xa desmontou o Consello Escolar a través desa carta aberta que lle remitiu ao conselleiro, que non é un problema de desleixo do centro, sino que o centro ten unha capacidade moi reducida, dado que a maior parte do orzamento que ten dispoñível é para pagar o gasto corrente, porque supoño que vostede non quererá que deixen de encender a calefacción nese centro ou de pagar a electricidade ou a luz, e que hai problemas graves que aínda están sin atender. Por lo tanto, nós o que lle requerimos hoxe aquí é que exista un compromiso concreto e claro no sentido de que recoñecen os problemas estruturais que ten este centro educativo e que a Xunta de Galiza neste curso escolar se compromete a solucionalos, porque tamén temos a experiencia de outras veces que veñen vostedes a esta comisión que anuncian cousas que logo nunca se verifican. Gustaríame tamén que vostede non fixera demagoxia. Nos claro que estamos en contra da LOMCE. O que vostede tamén entenderá é que se implantan a FP básica terán que ter unha oferta similar ao que tiñan de PCPI. E o que está vostede dicindo non sei que coa implantación da LOMCE hai unha menor oferta educativa e menos posibilidades, por exemplo, de poder estudiar FP. E recoñece que neste centro non teñen esa formación a pesar de que o Consello Escolar e a dirección tamén a requeriu e a pesar de que existe unha preocupación porque efectivamente cada vez van desmontando máis a oferta educativa pública e a nós eso sí que nos parece que é, desde logo, moi preocupante. Gustaríanos tamén saber cales son as medidas concretas que van a adoptar para solucionar os problemas que hai de accesibilidade, cando, como, en que prazo, con que orzamentos, porque creemos que esos son os compromisos reais, e entendo tamén que vostede hoxe recoñece o erro desa nota de prensa que enviaron en contra da dirección e do profesorado deste centro, que o único que estaba era dicindo a verdade, e que a verdade, desde logo, é necesario que se coñeza, e que estamos vivindo claramente un proceso de deterioro do ensino público, no que a Xunta de Galiza está sendo parte dese deterioro e nós hoxe aquí o que requerimos é que iso finalice e que neste caso concreto se atendan as demandas desta comunidade educativa, porque son demandas absolutamente xustas e insisto, vostede debería de ir a ver ese centro e decirme se lle parece que está en boas condicións ou non, porque iso é o que se require a quen está na Xunta de Galiza, a quen estamos pagando entre todos e todas por levar adiante a xestión dos recursos públicos que, insisto, non son da Xunta, son de todos e todas e nós creemos que demandas como as que ten este centro educativo deben ser atendidas porque son lóxicas e razonables. Nada máis e moito. Gracias, señora Pontón. Turno de peche para o señor director xeral. O que lle recoñezo e lle lembro é o